E falamos agora tamén de obras. Neste próximo outono o Concello do Carballiño adxudicará varias delas. Neste caso falamos, por exemplo, dese proxecto de parque previsto para a zona de Toscaña, dentro dun proxecto máis amplo con melloras no Paseo do Arenteiro. Ademais destas novas instalacións para nenos e mozos, tamén se prevé mellorar outros seis parques infantís en parroquias. O Concello do Carballiño poñerá en marcha neste próximo outono un paquete de obras con cargo orzamento municipal. Entre elas, remata se ha mellorado o paseo do Arenteiro ca execución do Parque de Toscaña. Este parque contará cun presuposto que supera os 200.000 euros e que co proxecto previsto para esta zona infantil cubrirase unha necesidade actual para a mocidade, segundo comentou o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, que destacou tamén a inversión en seis parques infantís nas parroquias. Que supera os 200.000 euros, creo que vai cubrir unha demanda importante da xuventude e da infancia do Carballiño eh, leva columpios tamén inclusivos a petición de, da, dunha asociación e do colexo Vila do Alenteiro estuveron aquí reunidos comigo e fixaron esa petición e, bueno, toda unha serie de xogos que creo que van, van gustar e van a complementar o resto dos parques xunto con esa inversión pois pues, vai outra inversión en, en seis eh, parroquias do rural onde tamén montaremos parques infantis que é un compromiso que temos adquirido ca, ca xente desas parroquias En canto a outras obras previstas, está adxudicada tamén a mellorada a rúa Saleta e o asfaltado de diversas estradas nas parroquias, así como a próxima adxudicación para a creación da nave do viveiro de empresas, que contará ca financiación da Xunta de Galicia en, en prácticamente xa falta firmar o contrato que é a Rúa Saleta e eh, procederemos en breve a xudicación do que é o viveiro de empresas eh, a, o asfaltado integral na parroquia de Longoseiros e o asfaltado integral na, na parroquia de da Piteira, bueno, na zona de Zafra, de Souto, todas esa, esa esas estradas que, bueno, que foron quedando aí atrasadas igual que as de Partovia a do Freixo, a que vai a Iglesia e tamén a que vai a dende Monte Grande unha parte que está moi deteriorada de Monte Grande a Barixa. Dende a pasada semana xa está o completo de volta o cadro persoal municipal, polo que os procesos de licitación e adxudicación xa están en marcha.